Isto é a Bofé, o furacán de Porto Sás. Ninguén lembra na vila unha semana tan intensa como a que acabamos de pasar. Rescate de Belinda e desmantelamento dunha rede de prostitución. Un tipo mándalle unhas navalladas ao noso querido petróleo que case lle levan a vida. En descargo do criminal, temos que dicir que é a única persoa no planeta Terra que fixo que o petróleo estivese caladiño polo menos un día inteiro. Imagino que eso ten que ser un atenuante no xuízo. Seguindo co parte médico, tamén se vai recuperando das súas feridas o amigo Tarasido, pouco afeito aos puros canarios. El só lle daba as farias da Coruña. As autoridades sanitarias advirten que non é de esperar que o tabaco lle vai a estrajar a cara a Tarasido máis do que xa a ten. Así que, tranquiliños todos, ímolo seguir vendo como sempre. Os que non imos ver nunha boa temporada son a Berta e máis a Xurxo, que fuxiron da vila como dous raparijos namorados para vivir un tórrido romance nas ardentes terras da África Negra. E seguimos con desaparicións misteriosas, misterios en resolver. Neste caso, o acabado de chegar Evaristo Currás, ao que non se lle viu o pelo desde que volviu a Porto Sás despois da súa aventura canaria. Evaristo, os teus amigos queren saber que é de ti, se é certo que fixeches moitos cartos e se as mulleres das illas non paran de te acosar. Pasa polo petróleo, paga unhas tasas e dinos se é certo todo eso. Pero ainda máis misteriosa que a desaparición do ex-percebeiro é a de Pitusa, a eficiente secretaria do noso xulgado. Teño aquí unha mensaxe do propio xuiz que di o seguinte: Pitusa, hai 3 días que non sei nada de ti, non dou feito, volve pronto. Os papéis amoréanse na mesa e ainda teño medo de morrer afogado. Mi madriña. Isto é o furacán de Porto Sás. Seguimos cun toque musical. Evaristo. Pitusa, pero... Ai. Non te vayas, Evaristo. Volme. Oi, pero ainda non che chamou. É que a ele non lle gusta nada falar por teléfono. Muller, pero xa vai para un mes que está fora, non? Xa sabes como é Currás. Muller, sexa como sexa, non sei, Canarias tampouco é a fin do mundo. Pero ele non o fai por mal, muller. É que é así, despreocupado, despistado, atravesado, maleducado, groseiro. Ai, miña nai, como me poiden fixar nalgén así? O amor é cego, Pitusiña, pero o peor é non telo. Que? Dijo que o malo do amor é non ter. E atravesado ou non, ti dá gracias por querer a Currás. Eu non che dixen que lle quixera. En falta que fai. Véseche nos ollos. E logo tanto se nota. E a ti que máis che ten, muller? Total está en Canarias. Como o xuiz que debe andar de vacacións. Vai, eu marcho. Xa falarei con el noutro momento. Elena. Sí? Agora, cando falabas do xuiz, pareciume ver un brillo especial nos teus ollos. Non dixas parvadas. Que cousas tes, muller. Boas, Pitusa. Oxe, quedache un bo cargamento. Oi, Pitusiña, nese cargamento non haberá unha de Canarias. Ata logo, Elena. Eu teño un curmán en Tenerife. Mira que lle gusta mosear e non sabes o que me conta das alemanas. Tamén hai xente que vai a Canarias traballar. Non só facelo carneiro correndo atrás de canta ovella pasa por aí. Xa, ala, eu marcho. Ata logo. Querida Pitusa, nunca na vida pensei que che chamaría querida, nin agora. Digo querida polo de querer, non porque sexa a miña querida mentres eu aquí teño outra, xa me entendes? Só che quero dicir que estou ben. Estou feliz, Pitusiña, e non por marchar de Porto Sás nin nada deso. Que eu aí tiña o todo controlado e ben organizado. Estou feliz polo noso. Vaya,
polo que tía máis eu fixemos, e máis aínda, polo que facemos agora. Porque eu fago moito contigo aquí. Penso contigo, río contigo, comento cousas contigo. Nunca pensara nesto, pero agora entendo o pobres que son os que pasan sós pola vida, como pasaba eu ata que pasou o que pasou. Vaya, que eu creo que che quero moito. Un bico, corrás. Teu irmán? Pero como que vai vir teu irmán se ti non tes irmán? Si tal que teño un no Brasil. Non me fajades rir que me tiran os puntos todo o día. Che, o Villiña, como que tes un irmán no Brasil, ó? Meu pai, en paz descanse, tivo un fillo aló na emigración. E como nunca volvío, pois eu tampouco souben nunca nada do meu irmán. Nin sequera falei con el. Teño unha foto por aquí. E agora ven a Porto Sás. Que emoción, non? Moitísima. Como que tes un irmán no Brasil e eu non sei nada de saber? É que pensei que morrera, souben dela hai 10 anos, cando morriu meu pai, e nunca máis tive noticias dela ata agora. Sei que estivo traballando na selva. Si de Tarzán, non? Te la foto ou que? Aquí está. Ya ten. Cuspidiño a min, O que está a beira do negro, non? Si, Luiro é de ollos azuis, cuspidiño mes. E non será o negro, Tarasido. Pois é ben guapo, Tarasido. Como se chama? Son Arantes... non, son Amarildo Arantes Tarasido, pero meu pai chamaba Ismael. Ah, claro, o típico. É por qué? Eu sei, cousas de familia. Que familia? Home, claro, non ves que este ben se ve que é da miña familia. Unha cousa é a emigración e outra o sangue, E eso, amiguinho, non se perde nunca. Non, ó. Cual perdes, tía? Casi juego en polar danza. Tú, Paco? Hai que ter ben de gomina na cabeza para dicir eso. O simpático que é, Home, Tarasido. Sendo Tarasido... Ha de ser morrer de risa seguida. Mira, Tarasido é moi simpático, bueno, máis ben riquiño. Sí. Non lle vexo eu, chiste, E cando chega, animal? Chega ao mediodía. Voume cambiar. E mira unha cousa, a tua santa que di lá? Quen? Santa Concha. Aínda non saben nada. Xa sabedes como é. Pero vais a poñer contenta cando te diga. Segurísimo. Marcho, Vou poñer a chaqueta do domingo. E mira unha cousa, Tarasido, logo non tomaches nada, ti. Estou-me quitando... Estás-te quitando de pajar, larga. Canto xojas a que este poñeno fora da casa. Este malo irmán. Ai, seguro que Concha está encantada de coñecer o seu cuñado, seguro. Concha. Botas da casa, seguro. Primeiro día da escola, empeza a tortura. Veña, Fito, non exaxeres. Ademais, este ano tócanos na mesma clase. Bueno. Eso é como unha guerra. E hoxe pasa todo. Sabedes quen vai dar clase este ano? Non, quen? Unha rapaza daqui. Non sei como se chama, pero dis que é da parte de Punta Sás. Hai anos fui a Santiago a estudiar e agora ven de maestra a Porto Sás. Vai a fracasada,
Ui, mala pinta. Non ten por que ser unha fracasada. O mellor quere vir vivir a Portozás. Sí, claro. Vai á universidade, ve mundo e despois di case que volvo para Portosás. Pois sí, iso mesmo. Claro que pode pensar iso. Mira, non quero discutir, Lois, os cromos. Que iso? Estes son os cromos de San Martiño. Unha maravilla. Facémolos todos os anos. Home, agora só hai que atopar un papón. Pero que é? Isto é Unha estafa, muller. Unha broma, unha especie de saúdo. Mira, ti buscas un rapaz no Brón e vaslle con estes papéis dicindo que son cromos. Para salvar o porco máxico do San Martín de Portosás, non? E despois pican. Cómprambolos. Home, claro. O ano pasado ainda sacamos, Canto sacamos... Non o podo creer. Ti espera. Ti espera. Mira, vamos. Seguro que hai rapaces novos. Claro. Cómpranos un... Pitusa, voulle levar estes papéis. Pitusa. Pitusa. Sí, que pasa? Dicíalle que lle vou levar estes papéis a Elena. Se chama alguén, logo volvo. Elena estivo aquí hai un pouquiño. Viría a recoller os papéis, claro. Non sei, dixo que quería falar con vostede. Tanto ten, xa vou eu ao tobradoiro. Ata logo. Ai, Ai, perdón. Non. Sinto. Perdoa, ti, foi culpa miña. Íache levar os papéis do notario. Non tiñan presa, Vaya, pois eu viña polos papéis tamén. Pois para non ter presa, moito traballiño dan eses papéis. Pois nada, aquí os tes. Gracias. Vaya jarabata. Non che gusta, non? Non, eu non dixen que non me gustara. Eu só dixen que vaya jarabata te botaches, Se cadra un chisco desestabilizante demais, non? Que diría Barista. Vaya, eu teño que marchar. Adeus, Pitusa. Ata logo, Elena. Gracias. Entón xa non sai? Non. Pitusa. Dígame. Vostede cree que a gravata esta... Vaya, que... É como as que leva a Ladislao. Ai, a min pareceme moi bonita. E quedelle moi ben. E non será un pouco xuvenil demais? A xuventude só lle queda mal a quen non a ten. Pero vostede aínda é moi novo, señor xuiz. Claro, eu son un poliño, non? A Elena gustoulle? Sí. Sí, iso parece. Ben, vou traballar un pouco. O pobres que son os que pasan sós pola vida. Que listiño é o meu currás. Pitusa, despois lembreme que pase polo súper que levo 2 días xa sen deterxente para a lavadora e non hai maneira de que me acorde. Impórtalle? Como me vai importar? Hai que lle axudar os que están sós. Muller, tampouco é iso. Só lle digo que me lembre que... Eu falaba de outra cousa. E de que? Podemos falar un momentiño? Sí, claro. No seu despacho? Sí, claro. Pase, por favor. Favoriño, xente. Como vai iso? Pois vai indo. O peor é rir, porque me tiran os puntos. E o mellor é que a xente cuidamos tas, xa. Non me digas. Alba. Como che diría eu? A verdade é que estou na mellor época, na vida dun ferido. O que lle chaman a convalescencia sen riscos. Chámalle así, convalescencia sen riscos, porque todo é petróleo vai a modiño, petróleo ponte quieto, petróleo non sei que. Un chopazo, que eu che diga. Ai! E non hai máis. Papi. Que, mami? Deixa de andar ca bandexa, non podo sair nin 5 minutos, hola. Dixeronlle que tiña que descansar, que non tiña que facer esforzos. Non pode estar quieto. Pero que eu son un home de acción, Sí, xa. Eu son Deberías un home lle dar de unhas acción. fregas. Mira que mala cara ten. Ti crees? Pero, estábamos falando aí, Nuria máis eu, que teño unha postura Onde? no lombo da cama do hospital do aquel. A ver, aquí.
tela a gloria nas mans, lindiña... E supoño que o de telo fillo segue adiante, non? Modiña, Nuria, Modi... Que xa veremos, porque... Que non sei. Xa veremos porque non sei se paga a pena traer unha criatura a esta merda de mundo, así de claro cho digo. Veña, Petróleo, non exaxeres. Non a quero nada, non a quero nada. Mire, dígoche unha cousa, a min case que me matan é por qué? Por botarlle un cabo aquí a miña lindiña. Ponte ti no caso, Nuria, ponte ti no caso de que volve suceder unha cousa parecida tendo unha criatura na casa. Papi, cala xa. Agora, deberías lle dar unhas fregas na cabeza. Ai, a ver se lle aclaran as ideas. Aquí vos quedo do café. Eu marcho. Vémonos, Nuria. Hasta logo. E onde vas? Estou-che dicindo, entre a cama do hóspede. Ai, papi, teño que traballar. O tubo da hoste. E toda a tensión do hospital acumulada no lombo non podo prácticamente respirar. Ai, que cruz, que cruz. A ver, onde? Aquí outra vez. É por todo o lombo, lindinho. Ai, sí, todo. Moi ben. Tranquila, Concha, tranquila, Rula. Tranquilo, morreu cajando, non che dixo máis. Que queres que faja? É meu irmán, non? Aparece calquera desgraciado por aquí dicindo que a irmán teu é ala. A vivir aquí a pensión completa. Nin en pintura, oiches, nin en pintura. É certo, teño esta foto desde hai 10 anos, Esa foto mantou no tolo de teu pai que en paz descanse. A ver se nos deixa descansar a nós. De meu pai non tens nada que dicir, Eu na miña casa dixo que quero, oiches. Así que aquí ese tipo non entra. Xa pode ser irmán de San Roque que aquí non entra. Que ten que ven San Roque nesta festa? Déixame en paz, que teño moito que facer. E se aparece o trapalleiro ese, xa lle podes ir buscando unha pensión, porque aquí non entra. Ata logo, miña flor. Estame tirando sempre do xenio. Menos mal que son máis tranquilo que Amancio, que senón... Este ano non vai haber novos. E tendes que comer vos oíños os cromos de San Martiño. Xa mira o geo. Ei, mirad ali. Ei. Seguro que é unha repetidora ou algo así. Destas que son moi espelidiñas ou rexoubeiras, xa sabes. Aí boa. Hola. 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 Vaya, queresme... Son cromos? Sí, son do San Martiño. Son para salvarlle a vida a un porco seibo que... vaya, custan un que ti queiras, Para salvarlle a vida a un porco? Sí. Na secretaría xa me falaron desta tradición. Xa che falaron? Vaya. Pareceme unha boa idea, eso de salvar o porco. Eu non son vegetariana, pero penso que calquera acto que denuncia a brutalidade contra os animais está ben. Iso é o que dixo sempre, sí. Alégrome. Toma. Ala. Ai, mi madriña. Iso dixo eu. Se non falase tanto co guapa e parva que é, sería a muller perfecta. E ademais rica, deu vos 2.000 pesetas. 2.000 pesetas, meu. Vaya chollazo. O que lle quero dicir, señor xuiz, é que un home non pode estar só. E non o dixo polo do deterxente nin esas cousas, pero é que... un home ten outras necesidades na vida que ten que satisfacer. Xa, Pitusa, pero o caso que... Déixame acabar. Acabar? Si, isto para min non é nada doado, pero xa que me decidín, déixeme facelo dunha vez. Quere facelo? Pero tan ocupado está. Non vai ser máis con Anaquiño. Non, Pitusa, non. Que lle pasa, señor xuiz? Que non, Pitusa, que penso que non debemos mesturar o traballo co pracer. Co pracer? Tampouco é para tanto. Para min máis ben é un sacrificio. Eu, se o fago, é por vostede, para que non estea tan só. Non, pois moitas gracias, Pitusa, pero penso que podo apañarme só. Por vostede e tamén por Elena. Por Elena? Que ten que ver ela? Pois todo. Señor xuiz, eu creo que lle debería dicir algo a Elena. Ala, xa está feito. Xa llo dixen. Xa está feito.
Era isto todo o que tiña que dicirme? Só isto? Parecelle pouco? Pois a min cústame moito. Eu nunca fun unha conselleira sentimental. Pois fai non moi ben, Pitusa. Pero o caso é que... Elena e máis eu non... Vaya, que Xa non. sabía eu que sí. Non, pero, Pitusa, estoulle dicindo que non, que Elena máis... Invite a asear ou leville algún regalo. Eso sempre gusta. Un regalo. Sí, pero non un diamante, nin unha cousa así. Menos mal. Non é por gastar, que un diamante tamén, pois, claro, un diamante. Ten que ser algo máis normal. Como se lle ocorrese de súpeto. Non pode dar a impresión de que o tiña planeado. Sí, pois terei que pensalo. Terei que pensalo para que non pareza que o teño pensado. Digo, non sei se me explico. Claro. Déixeme a min. Este tampouco sabe nada. A profesora nova é misterio. Seguro que ha de ser mala de raios, xa. Parecedes parvos, e de Portozás non, pois será como a nós. Pois mira, ti, Calibio, nós non somos tan bons, Estou na vendo. Unha marjada, unha queimada... Ou unha maniática. Mira, se é unha bella xa non aguanto, Bos días. Chámame Áurea. Perdón, este Francisco Tarasido? Sí, que non pregunta? Enson Amarildo Arantes Tarasido, teu irmán. Pero podesme chamar Ismael. Atopeite, irmán, atopeite. Non pode ser, non pode ser, non... Miña nai era negra, e o noso pai era... De noso nada, De noso nada. Non confundas, ti terías un pai e eu tiña outro. Pero por que non me crees? Por que non che vou creer, Listo, a ver, por que pensas ti que non che creo? Porque son negro. Xusto! É iso que eu non son racista, O que pasa é que ti és negro. É un moreniño, como moito. Sabes? Ademais, mira, aquí o tes, Ese son eu. E o que diste é meu amigo Otto, un alemán que estaba estudiando as arañas. As arañas? Sí, arañas. No Brasil hai máis clases de arañas que mamíferos. Sabíalo? Pois non. A min eso importame nada. Irmán, onde Eu non son o teu irmán, Non confundas, ti tes un impostor, un bichicoma. Comigo telo negro, amiguiño. Cuidadiño, Sí. Pero vostede sabe con quen está falando. Como? Vostede é un imbécil. Como a sunha non poidera comer marisco pola súa conta. Idiota. Adrián? Adrián? A mandar, xefa. Adrián, imos cambiar de banco. Cambiar de banco? Sí. Pero... Acabo de falar co director do noso, é un completo imbécil. Non quero traballar máis con ele. Pero que che dixo? Invitoume a sear. Mulleres, non é motivo para cambiar de banco. Que non é motivo. Mire, eu penso que o leser é unha cousa e o traballo é outra cousa. E non entendo porque temos que ir sear para falar de algo que hai que falar na oficina. Non o aturo. Veña, muller, non lle deas tanta importancia. Que non lle dé a importancia. Mira, ese desas clases de homes que pensan que do mantel a xaba, pois hai un pasiño, comprendes? Eu, se un home me quere facer un detalle, pois que me mande flores, por exemplo. Non sei, pero empezar con larpeiradas non me parece. Ai, hola. Que hai, Carlos? Hola. Sorpresa. Pois nada, que boa tarde, non? Pasaba por aquí e dixen, pois, vou ver que tal lles vai aí polo Varadoiro. Pero se estás ocupada, deixámolo por outro día, Non estou ocupada. Non estás ocupada? Non. Pois... Pasache algo. Mira, Elena. Ai, Adrián, que riquiño. Ainda quedan caballeros deste mundo. A ver... Ai, Carlos, próbao. Non, gracias.
Están boísimos, seguro. Xa, non, gracias. Non sabía que che gustasen este tipo de regalos. Que tipo de regalos? As larpeiradas, que che regalen larpeiradas. Home, Carlos, non sei, un bombón é un detalle que me endosa a vida. Xa. Moitas gracias, Adrián. Ben, pois eu marcho. Ata logo. Agarda, proba un. Están boísimos. Non son do economato, nin do súper. Son dos caros. Xa, pois comedeos vos. Ala, ata logo. Así que, aínda que Galicia fui sempre un país con vocación labreja, jandeira e pesqueira, hoxe en día podemos dicir que... Un momento. Para mañá quero que me traíades todos unha redacción sobre como vedes vos o futuro económico de Galicia. Vale? Fito, espera. Se polo de antes eu non quería. Só quero que me fajas unha redacción especial e que a fajas agora e aquí, vale? Vale. Podería la titular a iniciativa privada empresarial as estafas na escola. Lois, o mellor queres quedar ti tamén. Quero quedar, verdad? Vanos castigar. Non, van quedar aquí comigo. Temos que falar un pouco, a ver se me poño día do que pasa en Porto Sás. Pois eu neso son unha máquina. Sei no todo de todo o mundo. Sí? Sí. Pero non íamos pescar. Laura, xa iremos outro día. Non me que teño que explicar aquí cousas a Aurea. Pero primeiro facer a redacción esa, Decirme todo o que sabedes sobre os cromos de San Martiño, orixe, utilidade, etcétera, etcétera. Ti tamén quedas? Non. Eu xa sei todo o que teño que saber sobre Porto Zas. Aí tes 1000 e 2000. Hasta logo. Que tes, Taracido? Perséguete a Garda Civil? Me deixas fora. Moito peor. E logo? A ti que che importa? Nada, se queres agacharte por aquí polo único, sen problemas, Eu non me agacho de ninguén, O que pasa é que veño buscar o viño. Onde está o viño? Aí. 20 pesos, que roubo. Hola, nene. Hola, Concha. Que? Xa chegou o estafador? Non, non vai vir. Millor. É logo que pasou, se pode saber. Non se pode saber. Tiñas ti razón, non teño irmán ningún. E a foto? A foto merda, era unha mentira, un truco. Xa mo parecía a min que se non podía ser da familia. Tan de bober. Nunha familia ten que haber de todo, Altos, baixos, gordos, fracos, brancos. Mesmo escuitei outro día que un de Vigo tiña un irmán negro. Ese era certo. Eu que sei. Nena, apúntamo na conta, Vale. Eso dixo eu. Nena, apúntamo na conta. E Melgacho que? Segue no seu sitio? Igual que sempre. Un día, Fito marchou con el na chalana. Como? Toda a noite, A xente buscando por min pensando que morrera. Pero ese non foi nada comparado cun día que lles vendemos mexillóns a uns alemáns. Que pasou? Nada, que... Dixémosles que eran percebes preñados e que por iso valían máis. Percebes preñados? Sí, pero estaba contando eu, Miña nai, cando era máis nova non se facían esas cousas. E agora veña, vamos, temos que marchar que xa é moi tarde. Pero se queres mañán podemos ir pescar, Si, sei do sitio que hai na praia. Non sei, se non me tirades o mar? Ti tranquila, que se vas comigo non che vai pasar nada, Moi ben, sendo así irei encantada. E agora, veña, vamos, é tarde. Mira, es simpático, irmán de Taracido, É para ver, o peor é que vai ser máis coñecido polo outro, xa verás. ¿Por qué? Muller, por que é negro? Como a un chamizo. Esto en Santo Domingo é moi normal. Mira, a cuestión é que o pai de Taracido casou e tivo un fillo. E xa está. O que está moi feo é a reacción que tivo Taracido con él. Moi feo. ¿Estará cómodo no cuarto de atrás? ¿Terá suficientes mantas? Sí, muller. ¿E toallas? Supoño. ¿A ti que te pasa, chico? Que teño unha cicatriz así. E teño sono. Ai, pois a ver se dormes. Porque onte non paraches de falar. E que te dicía, lo? Non sei, porque non entendía nada. Sería alemán. Ai, sí. Sí. A veces falo alemán. Ai. Cando durmo. Mira, e por que non me falas en alemán?
Ao mellor gústame. Ai, non, lindiña, é que perdín unha tosa de sangue. Ai, veña, papi. Home, por unha banda o capitán está todo contento, pero que... É que a cicatriz mata, non che? Eu sei ben o que pasa. Que pasa, a ver? Que desde que pasou o que pasou ti non estás igual conmigo. Belén, É que non queres ter un fillo, xa o sei. non é que non o queira. Non é que non o queira. Que queres pensar o mellor? É que non sei o que quero, Belén. Mira, non tiñas tanto sono. Imos dormir, eu tamén. Ata mañá. Moi típico das mulleres. Primeiro din unha cousa e ao minuto seguinte están facendo todo o contrario. Non creo que fora así, ó. Pois como yo conto, pitusa. Primeiro renega dos homes que a invitan a cear, que... Como dixo? Que a subornan con comida. E logo tolea cando a diranlle dos meus bombóns. Ana. Eso foi no Varadoiro, non? Sí, claro. É que ese é o problema. Cal? O Varadoiro ou o xulgado sempre se ven nos mesmos sitios. Hai que viaxar, moverse. Por que lle parece que a xente se namora tanto nas viaxes? A ver. Pois non sei, porque beben máis da conta, supoño. Non, porque están nun sitio e nunha situación distinta a de todos os días, e eso, non sei, axuda a soltarse, a ser máis espontáneo. Pois pareceme moi ben, pero eu non podo viaxar. Non fai falta que viaxe. Abonda con dar un paseo, ir dar unha volta por aí. Elena e máis eu. Claro, saque a dese Varadoiro. Ese non é sitio para falar con ninguén. Xa sei. Leve ao faro de Punta Sas. É un sitio precioso. A verdade é que non sei que fago aquí perdendo tempo. Sí que o sabe. Ande, chámelle agora. Agora? Claro, a cando quer esperar? En fin, se hai que facelo, faise. Pitusa... Que? Fora. Pero... Fora. Ingrato. Negro. Como a noite. Pero negro, negro. Como os da NBA. Non tan alto, pero moi guapo. Tarasido que di? Tarasido non di nada. Cospe por esa boca de raia que ten. Que non é certo, que é un impostor. Se ve que o rapaz non di mentira ningún. Ben se ve. Non se ve tan ben. Se é negro non está tan... Ladislao, mira, Ismael sabe toda a historia do Tarasido. E onte, verdade? Onte case chorou lembrando o do enterro do pai no Brasil. Ademais porque tiña que inventar eso. É que ser irmán do outro, de Tarasido, non é hecho paso ningún. Juan está negro precisamente por eso. Dixo eu, non virá fuxindo da xustiza. Aí está. O tipo é un criminal destes terroristas internacional. E chegou, atended o detalle, e chegou aquí a Porto Sás, que é un sitio escondido de todo, e aproveitou a inmunidade xudicial de Tarasido. Hola, Ismael, que tal dormiches? Moi ben, gracias. Que non eran moi grandes as camas, non? Pois mira, home, que vaya. Temos aquí a aborixes nativos, dúas lendas vivas de aquí da vila, que che teño que presentar, Ladislao Couto, abogado, e o pai da criatura, Ramón Couto. Non serán vostedes familiares de Ricardo Couto? Si era, bo, non? O home que fundou a primeira conserveira aquí en Porto Zas. Sí, era meu pai. Pero non creo que vostede teña nada que dicir del. Sinto-me honrado de coñecer a familia dun home tan distinguido. Non sabe cantas cousas me contou meu pai sobre don Ricardo, como lle chamaba el. El marchou cunha querida, el tiña unha querida... Calaras, túsaro! Din que unha noite de inverno foi el só ao mar. Buscar un barco que quedara a deriva a mesalo de Punta Sas. Dicía sempre, pero el marchaba unha casa de... Dicen que calaras, non? Sí, é certo. Algo deso me contaron a mí, sí. Mira, Ismael, e ti como sabes todo eso? Seino desde sempre. Todo o que me contaban de Galicia e de Porto Zas quédame grabado aquí. E aquí. Que
faz? Imos. Podemos pasar por Peirao. Sei que descargar un peixe espada. Xa, pero é que hoxe non podo, Por que? Porque... vai, que teño que facer un par de recados antes de ir comer, se queres vai ti, despois xa nos veremos. Se queres, podemos facer os recados xuntos. Que non, tranquila, que non pasa nada. De verdade que non me importa. Que non, vaite xa. Mira, que me dará ir a min a Peirao, Vale, pois nada, ata despois. Xa. Contan que ese foi o primeiro home que decidiu quedar e vivir aquí. É o que escribiu o libro este que falou sobre Portozás. Miña nai, Pirata bretón tiña que ser, claro. O avó de Currás, o tataravó de Evaristo, así. Ou o noso papá podía ser, non o pirata Lecute. Non dixas parvadas. Os coutos somos galejos de sempre, nada de bretón. Non se sabe o seu nome mesmo, poida que se xa toda unha lenda. Lenda ou non, este seguro que xa ten incorporada no seu repertorio. Son un home de acción, lindiña, son un home de acción. A mí gustame un mundo de historia, que queres que che diga? Historia non, as historias, chico. Falando de historias, hai algo que ainda non sei. Meu irmán está casado? Si, home, si. Está casado con hai anos, con Concha Vidal, unha muller... Bueno, unha muller. Guapa. Home, guapa. Ten un pelazo, sí. Entón, que é o que ten? Vai, o que ten Concha, ela mesmamente de si é un xenio... É unha besta brava, Celso, dille a verdade ao rapaz. É unha besta... A tua cuñada é unha besta brava, Ismael. Perdoa que cho dejamos así. Pero é como eses bichos africanos, eses dos... Os ñus, que non máis chegar á casa, xa o verás, xa sa ela. É unha besta brava, Concha. De quen falamos? Ai, Concha, que tal, que guapa ves, que... De que merda estabas falando, lojo, Ladislao? De África. De África, de memorias de África, porque ti tes un toque a Meryl Streep toda a vida, ti ves. África. Daba cheu e ti con África na cabeza. Mire, señorita. Señora! Perdón. Non sabía que aquí as mulleres que serán tan novas. Pero non será vostede familiar dos Vidal de Teiraboa? Pois sí. E logo, ti como sabes? É imposible trabucarse. Esa mirada limpa. Esos ollos profundos. Ese xesto de seguridade. Meu pai faloume maravillas da súa familia, señora. Bueno, e logo ti, de quen ves sendo? Pois... Enson, Amarildo, Arantes, Taracido. Os seus pés. Gracias, cabaleiro. De nada, é un placer. O paseo, digo. Gústame moito pasear. É o que vos pasas da cidade, que vos encanta pasear polo campo. E iso é malo ou non? Non, home, eso é moi bo. Pois alégrome. Alegraste. E logo de que? Pois, por acertar. Últimamente todo o que fago pareceche mal. Pero que cousas dis? Vas saltar por aquí? Home, claro. Agora ti, veña. Non sei. Veña, home, que non hai pirañas. Veña. Ala vou. Ai! Ai, sinto. Perdoa. Ai, cala, quieto. Ai. Sí, é o bo que teñen os paseos, non? Estas paradiñas que fas para descansar. Ai, cala, que teño un pé mancado. Ai. Ui. Vai. Ai, non me toques. Ai, a ver a pata coxa. Vamos. Ai. Isto xa pasa de castaño escuro, Hola, Paco. Paco, Francisco! Invitoume a tua muller. Concha. Concha, Que confianza! Home, somos cuñados. Cuñados, que cuñados, nin que farrapo de jaita. Que foi ela que me pediu que... Que se pediu? Que se pediu? Que pasa aquí? Non pasa nada, miña rula. Larga daqui, veña. Estou seguro que papá quería... Que papá? A familia nin mamentos que che mete un remaso que te... Ai, amigiño, vai acoujando, Se o problema son eu, marcho, esa está, Claro que o problema es ti, que vou ser, Aquí o único problema es ti, oíches? Traidora,
Estás con el, eh? Mira se estou con el, que vai quedar na casa. Ai, sí? Pois se el queda na casa, eu marcho. Non, por favor, non, ei. Xa te podes ir indo. Ven canda min, Ismael, que che quero ensinar unha cousa. El Urpia. Menos mal que son tranquilo. Que senón... Non sei que lle pasa. Mellor dito, non sei o que nos pasa. Aínda vos estades recuperando. Tivestes que pasar por un momento difícil e agora estades empezando outra vez. Tiñamos tantas ganas de ter un fillo. Tiñades. Esas ganas non se perden. É o que che quería dicir. Petróleo parece como que non quere. E ti? Eu xa non sei. Se non o sabes é que non queres. Ai, sí que quero, muller. O que pasa é que non sei se paga pena telo. Se paga pena, Belinda, non fales así. Un fillo sempre paga pena. Mira o que lle pasou a Petróleo. Mira o que me pasou a min. O mellor el ten razón. Veña, muller, iso xa pasou. Agora o que tes que facer é falar con Petróleo e pensar xuntos se queredes ser pais. Sí, supoño que sí. Ai, Diosito! Podo andar soa, Carlos, de verdade. Non tes que andar todo o día ao meu rabo. É por botar unha má, muller. Que che pasou no pé? Nada, foi unha torcedura. Unha desgracia. Só a mí se me ocorre darlle a man a este para saltar o rejeiro. É claro, en vez de saltar, torrou de min e sas. Torcín o pé. Señor juiz. Non, tampouco foi exactamente así. Non, este non sei o que é. Ai, pero que exagerada és. Ai, que exagerada. Eso non é nada. Non, se o peor non é eso. Ai, non. Non, o peor é que dende onte o señor Suís anda detrás de min como unha sombra, perseguíndome por todas as partes. Eso sí que é perigoso. Que pasa? Está facendo algo ilegal, chica? Non, pero imaginade que se lle ocorre atravesar unha silveira. Daquela parte moscadriz ou non? Moi graciosa. En fin, marcho, que teño que traballar. Hasta logo. Cuidado cas escaleiras. E con pitusa, non a vayas mancar. Oi, o meu bolso, Carlos. Non sabía eu estas dotes. Ui, ui, ui. Ladrón. De nada. Hasta logo. Non ten remedio, non ten remedio. Costureiro, que? É lo que hai, Petróleo. Non hai nada, che. Que carallo vai haber aquí en Portosá, só? Pois mellor. Canto menos haxa, menos nos han levar. Mira unha cousa que te quero falar, ó. Ti tes un fillo, non si? Eso nunca se sabe. Pero un polo menos tes, non? Polo menos un, sí. E máis aínda non hai moito que estivo por aquí. Logo nos biches. Vino tal. O que te quero dicir é que... Vaya, que... Aínda que non esteades xuntos, nin vos vexades moito, nin... Ti queres, non? Home, claro. Como non lle vas querer? Iso é algo que non depende de ti. É como ver ou non ver. Se tes os ollos abertos, ves. E non hai máis. Non dixoche isto porque... A mí gustaríame un mundo. Gustaríame un lotazo ter un fillo, pero... Pero non sei, Melgacho. Non sei. Como que non sabes? Non sei. Oi, oi, oi... Pois... Eso que cho conta unha muller. Non. Ai, non me fajade rir, non me fajade rir, que me tiran os puntos, díjolle a todo o mundo. O que non sei, Melgacho. O que non sei é se pagará a pena ter un fillo, che. Non, non paga a pena, eso seguro. Dis ti? Os fillos... Pro único que valen é para dar desgustos. Pero queresdes? Home, claro que lles queres. Por iso dan tantos desgustos. Pero eso sí, se un día tes un fillo, valo querer máis que as túas mans. Sabes o que penso eu? Que penso eu é que un dubida, non? A hora de ter un fillo dubida, pero o mellor é que ten que pasar
esa dúbida, non? Sí. Pero tes que ir bulindo, Teño. O que me aquela é se non me safo, se non fago un pai como é debido, se non sirvo... Sí. E se deixa de haber peixe no mar tamén, que, A ver. Comíamos algaso. De lata. Que? Imos dar unha volta? Déxame en paz. Pero que che pasa? Estás enfadada? De ti que che pasa, que esparvo, que non sabes se estou enfadada ou non? Sí que o sei, estás. Acertaches. E por qué? Porque non segues adiviñando, non é difícil. Sería porque onte fun pescar con Aurea? Non. Non? Pois eu pensei que sería por eso, Non é por ir pescar con ela, é porque me dei de conta de que estou sendo cun imbécil. Pero que fixen eu, ó? Babear, cada vez que ela che dirixe a palabra, ti babeas. E que queres? A mí non me van os babosos. Mira, Laura, estás te pasando, Non me estou pasando, paso, entendes? Paso. Fito, ven un momento. Xa, é que teño que marchar, ó. Quería falar contigo, é importante. Vale. Que? Non sabía que ti e máis Laura erades mosos. Non somos mosos, Estamos saindo xuntos, sí, pero eso de mosos... Logo non ten importancia. O que eu vaya contigo pescar? Non, claro que non ten. Non dicía eso, home. Que non los dous andemos xuntos, claro que non ten importancia. Está claro que non podemos ser máis que amigos. A edade, eso. Claro. Eu dicíacho por Antón, este que soja de porteiro no equipo de fútbol. Que lle pasa a ese? Bueno, que onte vino paseando con Laura, pero se non sodes mosos, é igual. Xa o sabía eu. Mira que os hai carroñeiros, Que che pasa? Que somos mosos, claro que somos mosos. Laura estaba enfadada porque pensaba que tía máis eu, pois... Vai, unha parvada das gordas. Pois eu de ti non perdí o tempo. Tens razón. É onde... No Porto. No Porto? Olle dicir que é o Porto. Vai ver o Antón iso. De mí non se rin, Gracias, Aurea. Está no Porto, pero eu daríalle 5 minutos para que non se topa a primeira. E perdoa. Ti non fixeches nada. É el que non esperta. Pois logo dalle 10 minutos para que sufra un pouco. Bos días. Vos para ti, que dormiches na miña casa e non nunha chalana tirado como un can. Sinto moito, de veras. Quixen te ir buscar, pero Concha non me deixou. Agora bota a culpa a miña muller, sí. Non é eso, home. Ademais, marcho. Marches? Sí, non lle dixen a Concha para non discutir. Eu vin aquí buscando un irmán. Non ten sentido quedar a rifar con el. Xa che dixen que eu non son teu irmán. Non vou discutir contigo. Trae. Volvo por Brasil. Quen sabe, se cadra, non debí marchar. Mejeño, unha é de onde é. Eu sempre pensei que era daqui. Aí tes. Papá dicía que para traballar cos fíos non fa falta mirar para eles. Os que teñen que ver son os dedos e non os ollos. Adeus. Seis. 5. 4, nada. Bueno, vai, esta é a boa, A boa, vai. Vamos, chiquitos. Veña. Se perde Ladislao, mira unha cousa, dixo yo. Vou perder eu de que, Sales ti. 4. 5. 4. Vai talí que día tes. Ladislao, Ladislao, ti mira unha cousa. Ti agacha outra mão. Lindiña, vai, que se tes un... Acaba de contarme Concha que Ismael volve para Brasil. Como? Di que se terá sido, que o seu irmán non lle cree, que non pode quedar porque non ten familia, claro. Pois terá sido en Faneca logo, que un túsaro. Faneca é un piropazo. Pois Ismael prestáballe quedar, O brasileiro sempre foi moi morriñento, Mirade, Bebeto, que tiña 10 minutos e marchaba para lá, E máis Romario tamén. Romario corría moito, pero poucas veces. É que este rapazo Ismael valía, Acabaría escribindo un libro sobre Portosás, me dijo logo como vai marchar, algo hai que facer, non? 6. Gracias, Ladislao, pero
Non hai nada que facer. É que non hai nada que facer de que? Dilo ti, non hai nada que facer. Iso é unha proba de ADN, metes xa nos fusiños o teu irmán. Iso en Houston, en Dallas, en calquera sitio fancha, entendes? Vou ao dispensario, que isto arreglo eu. Deixa iso aí, poñedelle unha caipiriña. Como hai emigrar un inmigrante? De onde viches ti? Vai. Estás só? É moi a gusto, ademais. É que pensei que estarías con alguén. Con quen ia estar? Non sei, con alguén. Con Antón, o porteiro do equipo de fútbol, Tes parvo. Ademais, apetecíame estar só. A min tamén, Vaya, que me apetecía estar só contigo. Non me digas. Sí, é que ca tabarra que me deu a profesora nova estes días, pois... A tabarra que che deu? Pero terás cara. En serio? Non veches como me miraba? Mira, tive que levar pescar, porque estaba vendo que se non a levaba isto ia ser un inferno. Leváchela a pescar porque estás toliño por ela. Que vou estar toliño por ela? Non ves que é unha vella? Sí, xa, unha vella. Mira, eu fixeno para probar sen problemas. A táctica do despiste, entendes? Agora xa temos medio curso aprobado. E todo gracias a min, claro. Es un mentirán, Fito. Ademais, non sei que fas aquí, que non estás facéndolle a pelota a tua inimiga. Mira, eu estou aquí porque quero estar contigo, entendes? Seguro? Home, seguro non hai nada. Deixe-o, Pitusa, non quero falar diso. E mire unha cousa, estaríalle moi agradecido se non me dese máis consellos, Está sendo un pouco injusto, señor xuiz. É seguro que houbo algo, un indicio, un xesto. O que pasa é que se non me conta todo... Pitusa, dígollo por enésima vez. Foi un desastre. Non debí facerlle caso, ainda que entendo que a culpa foi miña. Xa está ben de xogos infantís. A felicidade non é un xogo. Que bonito. E agora, se mo permite, teño que traballar, Como queira. Pero está vostede cometendo un erro. Hola. Hola, Elena, que sorpresa. Que che pasou no pé, Elena? É unha historia moi longa. Metín a pata, Pitusa. Eso sí, con axuda. Pero contoche outro día. Pois que te mellores. Gracias. Deixa, Carlos. Se só veño preguntarche unha cousa. Vale, como queiras. Ti dirás. Queres sear comigo esta noite? Que? Que se queres sear comigo. Non, xa che entendín. O que pasa que sorprendeume, por iso dixen que? Ben, pois vouche ter que preguntar outra vez, porque non sei se me dixeches que sí Non, ou que sí, muller, que estaría encantado. Ben, pois nese caso, no petróleo a xoito. Pois veña, no petróleo a xoito. Pois, que che parece se imos a un sitio que descubrín outro día preto de Camariñas? Ten unhas vistas preciosas. Sí? Sí? Sí. Pois veña, no petróleo a xoito. No petróleo. Ata xoito. Ata xoito. Que che dixo? Que sí, que me ia dicir. Ai, pero se houvese empezou a tatear como unha galiña. Ai, meu pobre, estaría nervioso. Sí, gracias polo consello. Se espero que mo pide el seo na casa todos os días. De nada, seguro que o pasades moi ben, xa verás. Se non me doera o pé, o señor xuiz non salvaba nin a caridade. Xa che contarei. Sácanos guapos. Ahí está. Gracias por todo, de verdade. Nada. Mira, levaste licor, chamase Perceval. Perceval? Moito me falaba o meu pai deste licor. E diríache que non beberas de golpe, non? Algo así terei que facer. Síntome como se marchase do meu fogar. E o raro que só levo aquí 2 días. Nos, vaya. Tanto Mindiña como a min. Se queres quedar na nosa, non tes problema ningún. Senón na miña mesmo. Facemos un programa de radio aí, música heavy... Non, Mangui, non, teño que marchar. O Brabú... Non che gusta? Non, Mangui, non. Non chorei ao marchar do Brasil. É bueno facer agora. Eso é o sangue, irmán. Gracias por vires, Paco.
Gracias a todos. Teño que marchar. Un momento, da NASA... En Brasil non hai nasas, non? Na costa non sei. Onde nós vivíamos, non. Entón, como sabías? Por papá. Moito me falaba el do mar, do palangre. Seino todo por el. Meu irmán. Ven comigo para casa. Vamos. Sabes en que corta isto, Petróleo? Ok. Aquela vez que estiveras ti navegando lá en Singapur, me parece que me dixeras. Na mercante que che veían 4 mulatas ali a porta do camarote ofrecéndoche masaxes. Ai, non me E unha inventes. delas... Sí, a máis mulata delas chamáballe Gloria. Que es que facía... brincando arriba. Chamáballe Gloria, gló. Está ferido. Bueno, pero falle ben. Aí vai. Para champaña. A ver, é para hoxe. Si se me deixa querer. Mangui, espera un momento. Que che parece se brindamos cunha botella de Perceval? A min ben. Ademais, isto non ten tanto gas como champaña. Que a mí o gas do champaña faime cajar uns peidos. Sabedes unha cousa? Creo que vou ser a primeira persoa que probe Perceval sin antes probar os percebes. O que, Nunca probaches os percebes? Non. Nunca quixen probar percebe ningún, ata non probar os daqui. É que como os daqui non os hai. Quieto. Vouche traer percebes. Terán os congelados, non? Xuiz, non mamole, déixese de vedas. Non ve que é unha cousa de familia. Paco, non estamos en veda, Ai, non? Cachoume. E a forza do costume, Taracido? Que ninguén se mova. Vou invitar a percebes. Manolo Bichelo o futbolín novo. Belinda, pon auga a ferver... Non, mellor chamo o fogueteiro, que Taracido vai convidar a percebes. Convidar, Taracido. Acabou su mundo. É que hoxe hai algo no aire. Alerxias ou así? Non, algo chévere. A ver, atendedeme aí, Manco e todo o mundo, atendedeme 5 minutos, que aquí a Fenómena máis eu temos unha gran noticia que consiste en que, que imos ter un fillo, Lindiña vai ser. Sí, señor, Vaya, non, que imos encargalo o fillo. É que estou convalescente, Son un enfermo, teño os meus direitos, non? Que, imos? E logo non queres probar os percebes de Tarasido? Non, prefiro ir cear. Prefires ir sear? Comigo? Sí, claro, prefiro ir cear contigo. Pois as frases hai que rematalas, Carliños. Veña, imos. Aí van as muletas, unha... Marcha de logo, Carlos. Sí, imos cear. Non esperades polos percebes, veño, de camiño xa, Non, é que imos cear, xa marchamos, veña, hasta logo. Home, Carlos, tómalle un chopo con nós. Non, pero que agora temos algo de presa. Vémonos outro día, Ismael. Veña, logo. Hasta logo, guiño. Chao, vaya por aí. Vaya, pois nós imos proceder o primeiro brinde de Ismael de Perceval. O dixo o primeiro trago que lle vai dar o Perceval Ismael. Veña. E vaya. Entón, ten que ser de golpe, o brinde como che dixen eu, non é? Arriba, abaixo, ao lado, outro, a volta o mundo, e ao centro, e adentro de golpe, Non nos bebas de golpe. Que acaba de pasar o Bruce, chico. Que pouco tan así do me aires, ti, pero dai esa falta de costume, toma.